ou non? Para meter por donde todos sabemos, todas. Bueno, os que estuvedes a semana pasada xa me conocedes, os que non son de Mersa Marcote. O micro! O micro! Marcote. Arriba, Entonces, como ben dixen a semana pasada, nese 80, entonces teño 45 anos. 45 anos, para as mulleres estamos na edad moi crítica. Crítica é de gastar moita pasta. Porque empezamos ca perimenopausia. Entonces, a perimenopausia venche, bueno, pois normal. O que pasa é que eu falando na Coruña, que as miñas amigas todas do traballo, todas, empezaron, pois con a perimenopausia hai que tomar suplementos. Suplemento. Sí? Hai que tomar suplementos, hai que entrenar el suelo pélvico e hai que ir al gym a hacer ejercicio de fuerza. Me amei e dijo, eu non fago nada deso. En que a mí eso non existía, nin suelo pélvico, nin gym, nin hostias en vinagre. E dixo, pois eu agora mesmo non hai, especialito o suelo pélvico. Unha fisioterapeuta o suelo pélvico. E digo, mamá, 100 euros a consulta. Até as que unha vez ao mes, que unha vez non arreglas nada. Vale, eso xa tiña arreglado, suelo pélvico, fisioterapia, vale. Ahora hai que tomar suplementos, en peso. Palabras que na miña vida oín, asguanda, creatina, cola de caballo, magnesio, colágeno. Tomo todo eso, tomo máis pastillas eu que a miña abuela con 90 anos. Pero hai que tomarlas, Era ser borracha, a mí salíame máis barato que ser borracha. Tomar loresitos todos os días. Bueno, pois eso todo xa o teño arreglado. Fisio, complemento, suplemento, todo o que haxa. Ahora vamos ao gimnasio. Entrenamiento de fuerza. Quede bonito, pois eu tamén quero ir a eso. Ahora que sabes, vou dicir unha cousa. Para ir ao gimnasio na Coruña hai que saber dúas cousas. Unha, saber inglés, e outra, entender de moderno. Porque eu cheguei ali, sí, non te rías, que é verdade. E non é que sea ignorante, pero eu cheguei ao gimnasio, esa me dio o miño, monitor, ou como se quere chamar. 4 sesiones de 15, burpees. O que? Burpees, jumping, body spam. Mamei, eu non entendo nada. A mí tradúxeme ao gallego, porque eu esas palabras non as entendo. El core, me falticude, se eu sabía que el core era unha parte que tiñamos no corpo. Eu non sei, eu non sabía. Hai que necesitar que core. El core para aquí, core para aquí. Outra cousa. Vestimenta, hai que a semana empezar lunes con todos os modelos para o gimnasio. Porque eu cheguei como un chándal de algodón gris, o meu nique que polo que levaba a publicidade de peluquería da Era Camelle, normal, non sei, un gimnasio, vamos. E me soi onde vivo eu, que non é no centro ni nada. Había un e meus fillos que tiña as pestañas fexinhas así, a dañaban solos. Uns pantalóns de Hansa con unha jome polo cu, xa me diredes vos, pachicos con pusao ao gimnasio, rímel, e dixo, pero miña filliña que imos sudar. Se trae un rímel, a casa esa toda pegajosa, que enxeira que pesta. Van todas monas, é verdade, monas. Bueno, así, hai que eu desapunteme. O sea, hai que ir a iglesia, hai que comprar mallas, sujetadores a sojo, ir divino. Bueno, é como tamén outra parte miña que son dame todo o mundo pena, porque son dame todo o mundo pena, son unha alma caritativa. Vamos contar unha historia que me pasou. Por eso vos digo que é moi importante saber inglés, porque aquí tamén me pasou unha historia. Eu marchei para Coruña con 16 anos. E dábame todo o mundo pena, o que pedía no Eroski, o que pedía no aparcamiento do Carrefour, sempre lle quería deixar moneda. E dixo o meu difunto, oístes que aquí non é Camille, que aquí isto está a todas horas, aquí non fai falta que lle des monedas. Eu sentíame mal, pero non sabes que me pasou un día. Un día iba a traballar para Riazor, pola Ronda de Nervio, e parece un nigriño, pero nigriño. Os ollos amarillos, os dentes blancos. E dime el, atopeme así con ele, dime el, que sempre me fa por eu, help me, todos
está claro que di, ayúdame. Claro, en inglés non me entendía palmo, el díxeme que tiña que axudar, o pouco que entendín é que iba a unha entrevista de traballo e ensinou unhas direccións da Ronda de Nelle. Claro, a Ronda de Nelle estaba cerca, pero para explicar yo en inglés que non tiña ni puta idea, eu dixenlle que non sabía, el casi cos ollos chorosos. E ves o pasar un coche de policía, dixo eu, ai, polis, polis. E el, no, polis, no. A verdad que non sabía por qué, polis, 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 no. E o destiño marchaba, eu detrás do negro. Pois ben, mira, eu teño que ir a traballar. Camo, dixo eu, camo. E veño co negro. E meus filliños van con niño pola Ronda de Nelle. Porque eu estaba a ver se encontraba alguén que soubera inglés. E ves unha tienda que poñe, a ver, tiña 16 anos. E ves unha tienda que poñe Aquabos. Hostia, aquí saben inglés. É verdade. Ali na Avenida Negreira. E digo, vos en inglés a caixa. Pero era entendales, pero a mí non me falta. Eu negro. E van así de chabelilla, dixo eu, mira, por favor, buenos días, que eu marcho a traballar. Este negriño está para buscar unha entrevista de traballo, mo probillo, eu dixo sen falar inglés. E dime, yo tampouco, dixo eu. Bueno, pero tides aí un ordenador, eu que sei, igual o ordenador che di algo. Mira, eu deixo cho negriño e marcho. O estaba chegando de Riazor, e meus filliños, e me parece outro negro. E digo, abriu-se o mundo, digo, ai, aquí hai un negro, vou non levar por son todo. Media hora de costa que tiña que subir. Eu pensei que os negros, por ser negros, falaban todos o mismo idioma, menos os blancos. E dixo eu, ai, e mira, abriu-se o mundo. Ai, hola, e dime, hola, ai, hablas español, e dime, sí, que pasa? Hombre, e despois eu pensei, como lle digo a esta personiña negra, ya me do que lle parecerá mal. Mira, hombre, que hai un compatriota teu que é malo. Ti podes vir facer, el quería me dicir, pero como son tan faladores, non lle deixan falar, el quería me dicir, pero por ser del mismo color, igual, no tenemos el mismo idioma. Eu, tú ven, vamos, vamos. Pullín o negriño pola man, coste arriba 20 minutos, pero a donde vamos, eu? A unha tienda. E con suerte que o teu amigo ali. Estaba de tienda con negriño. E de tienda ven con los campanetas faina. Olvídate. A la tienda que son. Esta encontrou unha patera, estamos trayendo unha. Entonces, ella ni se te ocurra que lleva aquí desde que te fuiste, pero bueno, muller, hai que ser boa, es que el, claro, eu acababa de chegar a Coruña, non tiña nin puta idea. E dime, pero es que lleva aquí 20 minutos e non me deshago del. Claro. E despois presentei un negriño, outro negriño, e dixo, bueno, pois ahora arreglamos a vida. E marcho. Bueno, iso foi unha aventura, outra aventura pasou casi tamén. Eu sempre lle dixo ao meu difunto, eu quero donar. E o meu difunto dixame que non pode donar todo o mundo. Entón, un día cheguei de traballar con 16 anos e ves un camión na Ronda de Nelle. Donado por Caixa Galicia. Isto de donar. Puseme na cola, meus fillitos. E ves a dous con unha botella de San Simón, E digo eu, pois se estes probes poden donar, eu non sei porque o meu difunto di que non podo donar. E dime eu, tú vienes aquí? E digo eu, sí, quero donar, es mi primeira vez. E ele non me dixo nada. Meus fillos subín aquele autobús. E digo, esta senda está ben estropeada. Pois lo juro que sí, verdad. Pois lo juro. E vengo da bata blanca e dime, tú a donde vas? E viaxe do médico e yo quería donar. Se puede, díxome, aquí donamos, pero metadona. Ai, se me vale. Se me vale la vida. Así que, es como esa vida secretaria que me pasa. Muchas gracias a todos. Bueno, imos xa co